Se a semana pasada tiñamos connosco a Javier Bellido, o Muro de San Lázaro, hoxe temos a fortuna de poder entrevistar a un deses xogadores que se convertía no pesadelo dos seus rivais pola banda e posiblemente unha das persoas con máis carisma que pasou polo Compostela. Temos hoxe connosco a José Ignacio Fernández, todos coñecémolo como Nacho. Boas tardes, Nacho. Boas tardes. Nacho, militaches 6 tempadas no Celta, onde te formaches como xogador, logo culminaches a túa carreira deportiva no Compostela. O teu corazón é celtista ou é compostelanista? Home, vamos a ver, eu creo que no mundo do fútbol tens bons recordos de todos os lados. A verdade que estuve en Vigo 6 anos no primeiro equipo, depois estuve en 2 nas categorías inferiores, foron 8 anos, e bueno, estoy contento, pero bueno, quizás onde máis me realicei como futbolista, onde máis disfrutei, pois bueno, foi aquí. O certo que despois de estar aquí, pois xa me quedei a vivir aquí, a verdade que eu me identifiquei plenamente coa cidade, entonces eu creo que son máis compostelanista que celtista. Pasaches por diferentes adestradores ao longo da túa carreira deportiva, desde os teus inicios como neno no fútbol hasta xa a madurez, repetiches con Castro Santos, no Celta, no Compostela, tiveches tamén a Fernando Vázquez. De todos os adestradores cos que tiveches a fortuna de ser adestrado, con cal che marcou máis? Con cal te sentiches máis conectado, quizás? Bueno, vamos a ver, eu creo que é difícil elixir un por diversas situacións, non? A verdade que todos vas aprendendo cousas, tamén ves cousas que crees despois, porque agora, bueno, metí un pouco na faceta de entrenador que non habría que facer, e, bueno, vas entendendo tamén un pouco a posición onde ser entrenador a ser futbolista, é distinta, é como está. Pero, bueno, prácticamente teño bo recordo de todos, non? Quizás o último ano meu no Celta non foi un ano moi bo con Chacho Rojo, pero tampouco guardo mal recordo. Son situacións que hai que pasar, eu creo que os futbolistas tenen que aceptar os momentos que che toca vivir, e, bueno, hai que aprender de todos, saber que o fútbol é unha profesión, non só unha afición, non? Empeza como unha afición e acaba sendo unha profesión, e, bueno, hai que aceptar as cousas que venen, e eu intentei aprender un pouco de todos, non? A verdade que quedarme con pois se tivera que elixir, me quedaría quizás con Fernando Castro Santos, porque foi o que nos levou a conseguir neste equipo cotas que eran impensables, non? Eu creo que foi, se hai unha persona que teña máis mérito, por dicirlo de alguma maneira, creo que foi el, non? Porque era un home que moi traballador e que ademais unía o equipo, que iso é moi importante para ser entrenador. Desde logo que eso é algo fundamental que normalmente suele marcar os xogadores. Fixeches toda a túa carreira deportiva en Galicia, un xogador que estuvo incluso no punto de mira da selección. Tivo Nacho esta oportunidade de dar o salto a un equipo de maior calado? Bueno, sí, é verdade que tuve en cousas para marchar, pero, bueno, eu encontraba a gusto. É o importante, ainda que, bueno, co paso do tempo, pois, algunhas cousas pensas que as puideche haber feito mellor do que as fixeche, pero, bueno, eu creo que estou contento. A verdade que tanto en Vigo como aquí, pois, sentime realizado, iso é importante, non? A verdade que poder marchar, sí, podía marchar, había cousas que facer, pero, bueno, eu creo que valorando as cousas, ao final te quedas na mellor elección. A elección, para min, pois, foi esta, non? Tiveches ese mérito de lograr 3 ascensos, a primeira división, 2 co Celta, un co Compostela. Cal foi o máis especial para ti? Home, vamos a ver, especial son todos, non? Eu creo que o primeiro do Celta tiña eu 19 anos, pois é un momento importante, porque máis empatáramos a ceros en Sestao, e, bueno, ascender, ver a primeira vez que che impacta un pouco ver toda a xente que acude, a xente como se comporta, pero, bueno, quizás o ano do Compostela en Oviedo foi unha cousa difícil de explicar, non? Porque se mobilizou toda a cidade, os autobús que foron ali, a xente que nos acompañou, a recepción que tivemos despois aquí. Eu creo que, como era unha cousa que moi pouca xente confiaba que pudera ser, pois, esa sorpresa, eu creo que o do Compostela para min foi quizás dos ascensos que vivín o máis bonito. Tamén se colleu xa na túa época de madurez, seguramente xa o viviches de outra maneira. Sí, home, depois da importancia na que tes tamén no equipo, que é importante, non? De pasar a ser un xogador que participas habitualmente, pero non é importante, pois, bueno, velo de outra maneira, non? Pero, xa che repito, que quizás o que fai distinto é que naide contaba. O Celta era un equipo feito para ascender, ascendíamos un ano, baixábamos outro, andábamos así un pouco, pero o Compostela, cando non era un equipo que contara prácticamente naide, bueno, a verdade que esa sorpresa, esa alegría foi, bueno, só hai que ver os autobuses que se desplazaron e como se comportou a cidade, non? Foi un logro, desde logo. Foches un xogador caracterizado por ser forte en defensa, rápido pola banda. Con que xogador te sentirías identificado a día de hoxe, con esas características? Pois eso sí que non che vou poder dicir, porque
nunca fui moi dado a ver partidos meus, e agora que os vexo pareceme un pouco extraño, non? Ten un concepto de cando fai as cousas e outro de velas distinta, non sei, eu creo que hai fútbol cambiou moito, a verdade que agora eu creo que non sei, pareceme que o nivel técnico é un pouco inferior, pero bueno, melloráronse en outras facetas, non sei, a verdade que é complicado, agora o nivel antes xa, cando os últimos anos meus empezou a ser un pouco comercial a situación do futbolista, non? Bueno, agora xa hai multinacionais prácticamente, non sei, non sabría que dicirche que futbolista... Precisamente comentabas agora que eran outros tempos, sí. Non? Viviches esa época en primeira persoa do momento no que o fútbol comezou a cristalizar, a época do Superdepor, a época dos grandes xogadores de Rivaldo, Ronaldo, Mijatovic. Ves un fútbol diferente? Quizás o mellor tiña antes máis calidad que agora? Ves moitas diferencias? Sí, eu creo que é diferente, é moi diferente, non? Pero, bueno, eu creo que se falas con xente que xogou o fútbol nos anos 50, che dicir que era mellor ese fútbol que o noso. Eu creo que tamén era o noso un pouco mellor, creo que había máis competitividade entre os equipos, as ligas era máis complicado, agora, bueno, está un pouco a cousa máis clara, quen vai ser campeón, claro, tanto Madrid porque o potencial económico hai moita distancia entre os equipos, pero, bueno, eu creo que son épocas Era quizás un fútbol máis romántico, por decirlo de alguna maneira, non? Home, eu creo que un Compostela que lle poida ganar a un Barcelona ahora mismo sería impensable, e, sin embargo, aquí ganamos ya casi todos, o sea, creo que a distancia económica fai que os equipos grandes teñan moitísimos xogadores e os equipos pequenos, pues, bueno, teñan máis dificultades. Efectivamente. Xa maneira personal, que foi o mellor que che deu o fútbol e o máis amargo? Bueno, o mellor era disfrutar, non? Eu creo que o fútbol empeza, cando eres neno empezas como un hobby, unha afición, despois pasa a ser unha profesión, pero ainda así, cando te sales ao terreno de xogo, se olvida un pouco todo o que é alrededor, non? O bonito é cando sales ao terreno de xogo, xugar, competir contra rivales mellores que a ti, equipos máis difíciles, bueno, eu creo que iso é, non sei, chegar a primeira división e poder xugar contra os mellores xogadores do mundo, pois, bueno, é unha experiencia bonita que me alegra haberla vivido, non? Quizás, que se comentaba antes, se houbera feito as cousas de outra maneira, pois igual sí ou igual non, depende, pero, bueno, vivir eses momentos a mí me gustou. Esa parte, quizás, un poquinho máis amarga, que ten o mundo do deporte que sabemos que non é fácil. Non sei, a parte negativa podrían ser as lesións, situacións vividas, houve épocas malas no Celta porque tamén eran problemas económicos, a última época nosa aquí no Compostela tamén foron momentos difíciles. A mí o que me dá un pouco de pena é ver como quedou este equipo, non? Quizás todos sabíamos que estábamos aí, que era difícil que o equipo se mantuvera en primeira, pero, bueno, un equipo de segunda, ser un equipo consolidado, estar aí, ascender algún ano e volver a vivir todo o que se viveu, velo en preferentes, esas cousas, pues, bueno, a verdad que son cousas, non sei, dan un pouco de tristeza, e non só a mí, porque a verdad que me reúno con moitos futbolistas e futbolistas, eu creo que o sentimento de todos os xogadores que pasaron por aquí é un pouco especial, é o que che dicía antes, non? O Compostela era un pouco un equipo de estar na casa, de compartir cos aficionados, de ir por a zona bella e todo isto, e, bueno, ao final este club era algo máis. E deu un pouco de pena velo caer donde caeu, non? Claro, é algo, xa un sentimento que levas dentro. Retiraste profesionalmente dos terreos de xogo, logo comenzaches a túa carreira como adestrador, con que labor te quedas? A de xogador ou a de adestrador? Son completamente distintas, non? Eu disfrutei como futbolista, eu disfrutei, a verdad que foi unha época bonita. E agora como adestrador, pues, bueno, hai que ser un pouco... Nunca, hai unha frase que sempre me dixo a mí un adestrador, non? Cando eres xogador eres yo, e cando eres entrenador é nosotros. Pois estáme costando un pouco iso de nosotros, pero, bueno, aí andamos. Facendo que sí, hai que cambiarlo bastante, non? Porque ao final tes que comprender 22 personalidades distintas e telas que levar a ese camiño que sabes que é necesario para que o equipo gane. Veste algún día ou gustaríache poder adestrar algún desos equipos no futuro que ti sentes como teus no teu corazón, o Celta, o Compostela, algún dos equipos galegos, soñas con eso? Sí, a mí gustaríame chegar ao máximo a nivel de entrenador. É complicado porque, bueno, hai moita competencia, moi poucos equipos, pero, bueno, quen dice... O tempo dirá se poido conseguilo, non, eso se verá, tampouco non teño presa, nem me volvo tolo, eu entreno
Gusta facer as cousas á miña maneira, facelas ben, e, bueno, se as posibilidades nun futuro se poidan dar, pois intentaremos facelas. Nunca se sabe onde se pode chegar. E agora falando un pouco do primeiro equipo, do Compostela, que fortalezas ves neste equipo e que puntos de mellora ves para chegar a esas ocasións, non? Que todavía nos faltan? Bueno, a verdade que é un pouco complicado explicar o que lle pasou ao Compostela, porque era un equipo que en principio todos pensábamos que debería estar loitando para estar arriba. Despois, con uns malos resultados, se meteron nunha situación complicada, que eu creo que nin eles mesmos se explican, porque a verdade que eu veño a San Lázaro, veño os partidos, e hai partidos que, bueno, mereceron ganar fácil, incluso outro día fora da casa, todos, bueno, pero as situacións cando te metes aí abaixo xa é cuestión máis mental que deportiva. Eu creo que o equipo ahora fai méritos para ganar, pero a situación é que é. Eu creo que hai que ser fortes, o fútbol é iso, a veces situacións que non te podes explicar, pois levalas para diante, e, bueno, eu creo que o entrenador e os futbolistas están capacitados, por lo tanto, habrá que ter un pouco de paciencia, esperar que o equipo remonte vuelo, porque eu creo que, sinceramente, dá un pouco de pena ver o equipo plantilla que ten, que che ganen equipos sin facer prácticamente nada na casa. Bueno, esperamos que as cousas cambien e que haxa un pouco de sorte, non? Eu creo que é cuestión de resultados. Cando consigas as primeiras vitorias, supoño que as cousas cambiarán. Polo de agora, temos esta xornada que xogamos o sábado contra o Tudelano, un equipo forte, está de cuarto na clasificación. Cales crees que poden ser as ventaxas do Compostela ante este equipo para chegar a levarse o partido? Bueno, é complicado, non? Porque eu creo que o Compostela ten que ser forte mentalmente. Quizás as cuestións tácticas e técnicas nestes momentos non se influyan moito, sendo que é necesarias traballalas. Vimos o partido contra o Guijuelo, un equipo que estaba primeiro, e sin embargo o Compostela foi moi superior na primeira parte, sobre todo, onde puido haber marcado goles e haber feito e non tuvo problemas para dominar o partido. Por lo tanto, eu creo que é unha cuestión mental, ser forte, saber que costa ganar ese primeiro partido, e a partir de aí eu creo que vai ser todo máis fácil cando gana o primeiro partido. É certo que agora mesmo, bueno, xa son 6 puntos, non? Os que hai para salir de aí abaixo, vai costar un pouco máis do que pensábamos, pero eu creo que a plantilla ten calidad para salir de aí. Cal é a túa aposta para o resultado desta xornada? Bueno, a aposta eu supoño que a miña será a mesma de cualquier ganar, máis, non creo que haxa moito que darlle moitas voltas. E salí un pouco desa situación que se meteron, que é un pouco inexplicable, non? Ojalá seña este domingo, e a partir de aí eu creo que vai ser máis fácil un pouco salir de aí. Un resultado, entón, para esta xornada? Un 0, 2-0, vale. Sí, porque o que máis choca un pouco iso é a pouca cantidad de goles que ten o equipo, non? Quizás con os xogadores que hai, pero bueno. Esperemos que eso cambie este partido. Sí. Nacho, moitas gracias por a entrevista que nos concedeches, un placer terte con nós. E recordarvos que esta xornada temos tamén Radio SD, convosco se conocerán os nosos compañeros para retransmitir este partido ante o Tudelano.